Hoxe, baixo o título María Barbeito, unha vida dedicada á escola e aos escolares, vai nos falar Ana Romero Masiá. Ela é historiadora, profesora, catedrática de ensino secundario no Instituto Monte das Moas. Unha experta dela é este libro titulado exactamente así, María Barbeito, unha vida ao servizo da escola e dos escolares de Bahía. Xa digo, unha experta en multitude de temas, desde a historia, algún dos libros que recollía, non, de historia contemporánea e música, tamén sobre a cidade da Coruña, tamén sobre a cidade de Ferrol, no caso da Coruña, a Coruña medieval, a Coruña dos Austrias, a fábrica de tabacos, que sobre este tema tamén falará Carlos Velasco, a última das palestras, que era unha panorámica xeral da historia do movimento obreiro, pero tamén Ana Romero ten moito estudado, non, sobre as mulleres da fábrica de tabacos. Obtivo o premio Luis Tilbe de Investigación e Divulgación Histórica con unha obra sobre Xaime Quintanilla, pensando, non, que empezamos coas Irmandades da Fala, que son un home fundamental para as Irmandades da Fala, por todo o seu traballo e tamén para todo ese impulso que lo que era un teatro que se quería que fose das Irmandades de vanguarda e bueno, das dificultades que el digo. Por lo tanto, eu creo que nese sentido para nós, tanto a historiadora que hoxe nos acompaña como personaxe de María Barbeito, polo que significa moitas cousas. A mestra, polo que significa mestra represariada, que nos permite falar, non, de aquilo que puido ser este país e non foi, non, nese sentido que no roteiro acompañou nos Elvira Varela Bau, a filla de Bernardino Varela e de Elvira Bau, non, sempre di eso que de algún xeito non podemos perdonar por todo eso que nos roubaron. E eu creo que no caso de María Barbeito falamos das mestras asesinadas que nesta cidade houbo, das mestras que teñen que fuxir exiliadas, falábamos outro día de Amparo Lopellán, pero tamén está aí as mestras que quedan aquí e que desde logo pues, pasan un exilio interior, un silencio sobre esa obra. Neste caso non é só unha mestra no sentido total do termo, non? Pero é inspectora, unha pedagoga, bueno, pois de ideas moi avanzadas, non? Entón, graciñas a todos, graciñas por non lle facer caso a Voz de Galicia que nos convocaba hoxe ás 9:30 da noite e por estar aquí ás 7:30 e moitísimas grazas a ti por aceptar o noso convite. Cando tenes? Hola, boas tardes. Prazer estar aquí con todos vos e falando pois, desta muller que eu non son coruñesa e entón pois, este personaxe que me pase un pouco de refilón pero que dei realmente, non sei se a palabra enamorada, pero agraviada do traballo das toneladas de traballo que levaba esta muller en Riba e unha vida, como decía, truncada por un, bueno, por unha triste efemérides de xullo de 1936. O título e o subtítulo, trato de que recolla pues, esa idea básica. Foi unha muller convencida, profesional, vocacional, si hai un exemplo, foi María Barbeito. Unha vida a servicio da escola e dos escolares. É dicir, da escola como lugar de renovación, de divulgación, de transmisión de saberes, pero tamén e moi preocupada, non sei en que posto debería colocar unha ou outra o que eran os escolares. Ela traballou nas escolas da Garda, bueno, nace aquí, na Coruña, coruñesa, en 1880, realiza os estudios na escola normal de aquí, críase e vive un ambiente liberal, culto, que evidentemente, bueno, pues digo moito por rei na súa formación, no seu pensamento, no seu que facer, seu pai era Avelino Barbeito Hermosilla, era un periodista, un poeta, un seguidor de que logo tamén inculcará moitísimo a filla de Concepción Arenal, ¿no? Un pensamento que vai a ter sempre presente en toda a súa actividade. Casa con Juan Martínez Porás, que era fillo tamén de unha élite de aquí, coruñesa, de Martínez Salazar, profesor de la Academia, que ela se cría, vive nun ambiente culto, non? Tivo tres fillos, Juan, que non se dedicou a bueno, dedicouse ao mundo da empresa,
pero Carlos e Isabel seguiron de alguna maneira os pasos da, da nai. Carlos Martínez Barbey, que foi un erudito, unha personalidade tanto en Madrid como aquí na Coruña, coleccionista, en fin, un home que sonaba, ¿no? Que daba conferencias, en fin, de arte, un home moi culto. Isabel Martínez Barbey foi bibliotecaria e arquiveira de aquí da Concello da Coruña, ¿no? Obtengo o título de mestre en 1896, aproba primeiro sin prazas, oposicións, pero bueno, xa a partir de 1902 está traballando no que será o seu único centro de ensino. Pues, toda a vida laborada vai a desenvolver nas escolas de da Garda, ¿no? Que están na praza de Pontevedra. Incluso vivirá ali entre 1903 e 1934. Cando por razóns de obras e para ampliar o número de aulas pasa a vivir nunha casa da cidade. Ali se criaron os seus fillos e ali os propios fillos recordarán, e tiven a sorte de falar con Juan e os netos de María Barbeito, que recordaban como os xoguetes da familia eran os xoguetes dos nenos da escola e como había unha auténtica simbiose entre o que era, digamos, o patrimonio familiar e a escola, porque era que vivía no centro, vivía para a escola en a escola. Esta é unha escola da Garda, máis ou menos da época de María Barbeito, non? Vou a dividir así a actividade múltiple desta muller, que hai momentos que eu non sei como se distribuía e como repartía, porque claro, era mestra, directora, xa veredes a cantidade de asociacións nas que participaba, pero non como figurón, sino actuando. E logo, pues, tiña familia, tiña fillos, tiña marido, así que hai momentos en que digo, esta mulher non sei como se multiplicaba, realmente é increíble a capacidade de traballo que tiña, non? Entón, foi mestra, pero foi desde moi cedo directora da o colexo de da Garda, tiña un director de nenos, vale? E logo estaban os párvulos e as nenas. Entón, ela comezou sendo directora de párvulos e logo asumí tamén a dirección das nenas, non? Bueno, logo foi directora desde 1915 ata 1916. E entón, bueno, pues, a cantidade de reformas que fai no propio edificio, pues, mellorando todas as instalacións, non só, digamos, físicamente, sino, pues, eso, da dotación, non? A biblioteca, crea por primeira vez en España unha mutualidade escolar, foi a primeira que se fundou aquí, na Coruña, crea cosas novedosas no seu momento, que logo incluso pues, o propio Ministerio asumiu como propias, por exemplo, a exposición de traballos a final de curso. Ela tiña moi claro que tiña que, non sei se vendere a palabra, pero ela quería potenciar basicamente a escola pública e non lle importaba si para eso tiña que facer pues, unha exposición a final de curso, invitar as autoridades. É dicir, a defensa da escola pública era tiña como un objetivo absolutamente claro, diáfano, e utilizaba argumentos que se ocurrían, novedades absolutas naquel momento para potenciala, non? Eso permitía pues, que tanto desde o Ministerio como do propio Concello, sobre todo en momentos en que bueno, pues, a alcaldía estaba máis ou menos propicia, en ese sentido, os dous períodos da alcaldía de Manuel Casas, por exemplo, pues, foron moi beneficiosos porque bueno, supo conectar, tamén tiña un punto de enlace común que era esa casi adoración por Concepción Arenal e entón, bueno, pues, conseguiu moitísimas melloras e ese colexio realmente era un colexio que non só a nivel de Galicia, sino a nivel prácticamente de España era un referente a partir de 1915, ¿no? Eso lle permite, pues claro, recibir votos de gracia da Xunta Provincial, de Primeira Ensenanza, e vai a conseguir tamén, repito, non só o edificio, non só a dos da situación, sino tamén algo que costou moito no seu momento, que era transformar esas escolas unitarias en graduadas, ¿no? Para facilitar un mellor servicio ao alumnado. ¿No? Aí tendes unhas imaxes, por exemplo, este piano era o piano dela, pero era o piano do colexio. Mentras non había clases practicábamos os fillos, pero pues, logo se poñou o servizo do colexio, digo que xa simbioses, ¿no? Por exemplo, ese reloxo que vedes aí, María Barbeito, esta que vedes aquí, esta que marco aquí, ¿vale? Esta é María Barbeito, bueno, pues, con compañeiras da clase, ¿vale? E mirade como están os alumnos, non están sentados, non están regulados en mesas, ¿vale? Porque pues porque vai a ser a introductora de novos e renovadores e revolucionarios no seu momento en métodos de ensino. Fundamentalmente, falaremos do método Montessori, que foi realmente a introducción a nivel de España.
títulos, premios, agradecementos, participación en todas cantas actividades podían tener o ensino. Por exemplo, esta foto, que é unha foto tremenda, que está horrible, pues está de loito, acaba de borrarse o pai, pero María Barbeito, entre outras iniciativas que logo tiveron moitísimo éxito, pois ela é de alguna maneira, e unha maneira moi especial, a iniciadora de unhas festividades que se celebraron durante anos, todos os anos, que era o Día da Árbore. O Día da Árbore, os mestres iban cos nenos, facían bueno, a nivel de Galicia, de Coruña, pues se convocaban todas as escolas primarias, iban os mestres, había, hai momentos en que se celebra así unha especie de chocolatada, e gran merendola, outros non, dependendo dos cartos que tiña o concello, non? Entón, contando os amigos de los árboles, José María Hernán Sáez e outros personaxes interesados pola potenciación das árboles, sabendo o atractivo que tiña esta muller dando conferencias, se encargan que dé unha conferencia na que implante esa idea. Por iso que ela é das, realmente das que ponen pues, a semente desa festividade que bueno, tiñan un himno incluso. Bueno, era unha festividade moi bonita, non? No arquivo municipal se conserva moitísima documentación de bueno, varias dúcias de anos de como, pois pues, é unha convocatoria xeral para todos os colexios, iban pues, os miles de escolares coruñeses a plantar árboles, non? Pois ela foi tamén unha desas iniciadoras. Digo que o que se facía nas aulas e o que facía María Barbeito nas súas aulas e convencía outras compañeras, non era única, non? Era, repito, un referente. Aquí tendes, por exemplo, unha foto con mestres, é dicir, viñan, había excursións, congresillos de toda Galicia que viñan a ver o que facía María Barbeito nas súas aulas. É dicir, como introducía pues, métodos, bueno, métodos, digamos, a nivel europeo, que se estaban facendo en Europa. Do pouco que se conserva da súa biblioteca, hai, pois, pues, eso, revistas en inglés, en francés, bueno, que estaba suscrita as primeiras edicións dos grandes pedagogos do momento, de La Croix, de Pindalto, de Pichigoni, de Luzuriaga, de María Comas, todo estaba na súa biblioteca. E o leía, o asimilaba e o ponía en práctica, non? E ela era que redactaba moitas veces, a falta de material, redactaba ela, por exemplo, os proxectos, non? O ensino de proxectos, non? Que está tan de moda que volve, pois se conservan proxectos escritos pola súa polo seu cuño letra, non? Entón viñan, pois eso, mestres, sabedes aquí, mestres que viñan a ver que facía María Barbeito nas escolas da Garda, non? Dentro desa potenciación do ensino, pois estaban as excursións, estaban as saídas, estaba, bueno, pois, o espírito do instituto, da institución e da enseñanza, que de alguna maneira, ou de moita maneira, pois tamén beben as súas fontes, non? Outra, en este caso, son non só os mestres, sino tamén veñen colexios dos arredores, pois de Miño, de Cambre, viñan aquí a ver que se facía cos propios escolares, as mestras cos seus propios escolares viñan a ver que se facía nas escolas da Garda. Pois eu digo que era pois, un referente durante, sobre todo os anos 20 e Segunda República, claro, 20 e ata 36, realmente este colexio era un colexio de referencia. Vale? Bueno, estas son imaxes familiares, na de arriba vedes, bueno, co seu fillo Juan, co segundo fillo, Juan Carlos, e, bueno, no seu despacho presidida, como vedes, por un busto de Concepción Arenal. Ela fará, citarei despois, unha selección do pensamento de Concepción Arenal. Era unha gran lectora e asimilaba pues, esa idea de Concepción Arenal de unir beneficencia, caridade e, sobre todo, moita práctica. Pouca teoría e moita práctica. Como renovadora pedagóxica, bueno, para o catedrático de Santiago, Antón Costa, é a gran, a maior e a distancia das renovadoras pedagóxicas de Galicia. Non? Ela, repito, é a introductora deste método, que no seu momento era o método revolucionario. Se está completamente asimilado, o que famos escolares, sobre todo en primaria, non? Si os escolares poden moverse, traballan con fichas, pero María Montessori redacta o método, elabora ela os materiais que só se poden mercar na súa propia editorial, non? Tiñe que vir de Italia. Entón, María Barbeito dirixe o Concello, o Concello aproba ese gasto extraordinario, por problemas burocráticos, todo o material que viña desde Italia queda paralizado aquí no Porto, porque non teñen permisos, bueno, queda aí
atascado uns meses e iso que nos impide que Coruña sexa realmente a primeira, ten que ser a segunda en poñer este método e nos gana Barcelona, pero por unha cuestión burocrática, que era muitísima rabia. Pensar a pobre Marieta, sino o cabreo que tería, pensar que tiña un material ali en caixas no Porto e que non as podía abrir e poñer a funcionar, non? Pero en calquera caso, é cuestión de uns meses, enchufado en 1915, vale? Entón, isto era, bueno, pues unha auténtica novedade, non sei se revolucionaria, pero bueno, dentro dos métodos de siglo sí que era unha gran novedade, non? Nesa liña está tamén, pues eso que vos decía, do método por proxectos, non? Non utilizan libros de texto, sino que las redacta e se conservan varios, non? Pues eso, unha visión absolutamente global de un tema de traballo cos alumnos, etc. E que sempre incluye, pues, saídas, experimentación, vale? E introduce ademais dúas novedades que no seu momento lle costaron críticas, lle costaron incluso, digamos, tirar as orellas por parte de un inspector, porque non estaban incluídos nos catálogos ministeriais, ¿no? Que era o canto e a educación física. Ela non sei se tocaba moito piano, se entonaba moi ben, pero é unha gran defensora da música da educación física dentro das escolas. Non existía esas materias, eran absolutamente novedosas e atacharon de todo, ¿no? que se as nenas, bueno, facían exercicios violentos que podían alterar a súa futura maternidade, unhas cosas absolutamente locas, ¿no? E como non había material, pues ela se atreve incluso a facer eses esquemas do que se chamaban os nosos tempos a gimnasia sueca, ¿no? En 2002, ¿no? Bueno, pero era unha auténtica novedade. De tal modo que non duvida en presentar eses exercicios ás autoridades, ¿no? Para que vexan que ben sana e corpo ben sano, ¿no? Isto estaría relacionado tamén con toda a idea das colonias escolares, da educación física dos nenos, etc. Como mestra, como pedagoga, participa en congresos, todos os que se celebran na región, en Galicia, incluso no que se celebra en Santiago en 1928, ela foi a secretaria xeral do congreso. Era un congreso que pretendía ir algo máis que a propia a pedagogía, é dicir, pretendía algo que non se conseguiu, pero bueno, queda aí a idea, que era reivindicar realmente o papel do mestre de un punto de vista do seu tamaño, vale? Aquí esta foto, o que está é unha exposición de traballos manuais, vale? Traballos manuais que se faquela inicia e logo el novo ministerio acaba poñendo como obrigatorio nas escolas primarias que se fagan unhas exposicións aos traballos que facían os alumnos, invitaban a todos os pais e autoridades para que visen, bueno, pues toda a realización ao longo dun curso de todos os escolares, ¿no? Ata 1936 foi unha muller considerada, recoñecida. Neste sentido, bueno, o seu traballo efectivamente se recoñeceu, ¿no? Recibiu numerosísimos votos de gracia de autores académicas, políticas, en numerosísimas ocasións. Era unha muller que estaba sempre presente en todo tipo de xuntas relacionadas co ensino. Formou parte, pues, das comisións que organizaban tanto os grandes colexios da época, o Concepción Arenal e o Curros Enríquez. En fin, era unha muller que estaba presente na vida coruñesa neste sentido, ¿no? Formou parte de unha de oposicións, xunta de orfos, en fin, o que vos decía ao principio, non sei como se multiplicaba, porque realmente, insisto, non é que figurase, é que ía a reunións, é que participaba, é que presentaba proxectos, facía escritos, tiña unha actividade realmente extraordinaria, ¿no? Esta actividade, esta boa sona, este, en fin, aprecio que a sociedade ten desta muller, supuso para ela realmente unha satisfacción personal cando na Segunda República, en 1933, o goberno decide nomear 10 mestres a nivel de España, 10 mestres, vale, para nomear os inspectores. Es decir, complementar, voy a utilizar a palabra complementar, o que eran os inspectores de carreira, digamos, ¿no? Y premiar
realmente premiar a 10 mestres de sexto a nivel de toda España que se destacasen pues, pola súa actividade, ¿no? María Garbeto foi unha delas. E a partir dese momento é que se multiplica a súa actividade. Ten moitos problemas cos inspectores, digamos, de carreira, hai a vida imposible, sobre todo un matrimonio, bueno, conserva moitísima documentación, porque a mes teña un irmán, por eso sabemos tanto de María Garbeto, temos esa sorte, tiña un irmán que vivió sempre con ela, que se dedicaba a recortar canto articulino salía no periódico, canto recorte tiña que ver coa irmán, e tivo a fortuna de ir facendo unha especie de álbums, e entón todo o arquivo personal de María Garbeto, os fillos, os herdeiros, o depositaron no arquivo do Reino de Galicia. Entón, o problema de traballar con María Garbeto é seleccionar a información, porque hai, non sei, 30 caixas cheas de documentación, ¿no? Entón, dá esa idea de multiplicación de actividade, ¿no? Entón, a partir dese momento, como inspectora mestra, que se chamaban así inspectores mestres, ten que atender unhas poucas escolas daqui da cidade da Coruña e logo lle toca a zona de Arteixo. A muller se queda alucinada cando fai a primeira visita a esas escolas. Nunca recibira unha visita de unha inspectora. Entón, ela, consciente dese papel do que intenta facer, ¿no? Hai unhas fichas con unha serie de programas, visitas ás escolas con regularidade, se enfada moitísimo cos pais que non mandan os fillos á escola, os reúne, fala cos alcaldes, en fin, hai unhos escritos absolutamente tristes e deprimentes, pero bueno, que dan a idea de como estaban esas escolas rurais en eses momentos, ¿no? Falo, pues eso, da época da Segunda República. Pero ao mesmo tempo que eso que trata de levantar esas escolas vai a fomentar moitísimo o que é a autoestima dos mestres digamos, do seu campo, da zona que ya asinan, ¿no? E neste sentido, para mí fixo algo realmente espectacular e que imagino que lle costou leválo á práctica. Era, conseguiu que a inmensa maioría, o 90%, sempre hai algún reticente, ¿no? Que o 90% dos mestres da súa zona explicasen ao resto dos compañeros un xoves o mes as experiencias que facían as súas escolas. E iso é de unha coherencia e unha cohesión ese grupo realmente espectacular. As cartas que se conservan, as informes destes mestres dan idea de dos satisfeitos que estaban, do moito que lles costou animarse a facer esa, porque claro, é normal, non, eu fago, eu que vou contar, entón, aí está María Garbeto animando a que realmente valoren o que fan e que conten os seus compañeros a maneira de aprender, de aprender entre iguais, non? Isto é o que se denominaba o centro de colaboración. Entón, para potenciar todo isto, o que facía tamén foi montar unha biblioteca ambulante. Para iso consigue das misións pedagóxicas que lle manden libros, prácticamente en todas as escolas que dependen dela hai unha biblioteca. Incluso detecta pues, que eso que hai moitas diferencias en como os mestres ensinan a leer, a escribir. Entón, ante a carencia do que ela entende algo, pois a escribir. Redacta un plan de lectura global. Eu non sei valorarlo porque non son pedagoga e non son mestre de primaria, pero estou segura que é unha xolla, vale? Entón, redacta de alguna maneira para coordinar a actividade deses mestres, non? E os anima e entende a viaxe como, non só como experiencia, non só como para coñecer máis, sino tamén de coherencia do propio grupo, non? Entón, monta unha viaxe por las Castillas, a visitar, pois, Toledo, Salamanca, as grandes cidades artísticas das Castillas, ¿no? Tamén vai a Santiago, e Santiago lle dá unha charla ao catedrático de Historia, e ali lanza unha idea que logo tardará moito poñerse en práctica, pero a idea, eu creo que foi a primeira, lanza que Galicia debe ter unha facultade de pedagogía, que non tiña. Entendes unha ficha, porque las fai ela, fai fichas desas biblioteca, tanto por autores como por temática, para facilitar a circulación deses libros, ¿no? Os mestres están agradecidos, os mestres fanlle, pues eso,
comidas, agradecementos, regalos de flores, ¿vale? Hai tendas a viaxe que a un punto marchan para Madrid. María Barbeito que es para aquí do medio. ¿Vale? Bueno, hai unos álbums preciosísimos con comentarios, con fotos de esta viaxe, ¿no? Aquí está en el Escorial, María Barbeito esta, así era la foto de aspecto, era alta. E logo xa a súa satisfacción persoal cando consigue da Junta de Ampliación de Estudios e Investigacións Científicas que lle sufraguen unha viaxe por países europeos. Ela quere saber, quere coñecer, quere estar o día do que se fai en Europa. Entón fai unha viaxe de maio a xuño de 1935 da que efectivamente vai tomando nota de todo o que vai visitando, tanto escolas, digamos, de primeira como escolas tradicionais. Ela vai tomando nota de todo, non? Redacta as súas notas, aí tendes o orixinal, e logo isto acabará sendo unha publicación pasados os anos e, bueno, con bastante retoque. E cando retoma desta viaxe vai a dar 10 conferencias sobre esta experiencia. Os 10 países que visita, os vai dividindo e os mestres da súa zona lles dá cada 10 conferencias. A derradeira virá de 15 de xullo de 1936. Estaba María Barbeito, digamos, na culminación, na plenitude profesional, tiña proxectos a mazo, tiña ideas por todas as esquinas, tiña un grupo realmente coherente que a seguía, que se podían facer mil cosas hermosísimas, pero a traxedia chegará un pouco menos dun mes. En agosto está suspendida de todo. En el 75 se publica este libro, Países y Escuelas, que de alguna manera, repito, son experiencia de esta viaje en los países y escuelas, ¿no? Y esta última foto de María Barbeito, o día este último, que concluía, el día 15 de suyo de 1936. ¿Vale? Todo quedó truncado. Complementaria. Paralelamente, ao mesmo tempo que todo realiza toda esta actividade de profesional como docente, repito, a escola sí, pero os escolares tamén ou por riba da propia escola. Entón, desde moi cedo vai ou a inventarse e a iniciar novas institucións ou colaborar con algunhas que xa existían. Sempre laicas, nunca atopei a María Barbeito ninguna cousa relacionada coa Igrexia, digamos, con beneficencia eclesiástica, ¿no? Non quero dicir con esto, ni que fora atea, pero tiña moi claramente delimitadas as esferas, ¿no? Entón funda, por exemplo, a primeira que funda é el Niño Descalzo, xa o di todo, o título. Cirela está vendo como eses escolares chegan as aulas, descalzos, espidos, fomentos. Entón vai a utilizar un argumento básico, para potenciar que vayan a escola, para potenciar que vayan comidos y vestidos, es decir, a idea de Joaquín Costa, ¿no? Despensa, educación, escola y despensa, vaya a crear, a través de este Niño Descalzo, todos los años, en dos ocasiones, no verano y no inverno, o reparto de aproximadamente 300 pares de calzado diario, anuales, y luego pezas de tela o xa confeccionadas, decir, para vestirse y para calzarse. ¿A quen Dios daba? Aos alumnos que iban á escola. Entón, é unha maneira tamén de potenciar e de obrigar os pais que os mandaran ás escolas, non? Curiosamente, pillei ese anuncio, mirad, desde que en 1906 se funda o Deportivo, a Estrella de Galicia e a Academia Galega, non? Vale, é un ano importante. Bueno, pois, pues, un dos primeiros partidos que fai o Deportivo é precisamente benéfico para esta institución, para o Niño Descalzo. Vale? Este sobre a Xunta de Damas. A Xunta de Damas para o socorro das vítimas de Marrocos se creen en 1909 pola raíña, pola propia raíña, non? A raíña contacta con Pardo Bazán, con Emilia Pardo Bazán. E Pardo Bazán con quen contacta? Con quen sabe que lle vai a traballar? Con María Barbeito. E a nomea secretaria deste... Pasa que iso é un traballo breve, dura un par de anos, pero, bueno, van as actas, todo. Es decir, era unha muller minuciosa e moi currante, non? E tamén a iniciadora de outra iniciativa, que despois vai a ter moitísimo éxito, que o ano seguinte a propia raíña declara festa nacional ou benéfica, non sei que, e logo, andando do tempo, será o precedente de la banderita.
La fiesta de la flor. Ela, a través desas revistas que recibe, sabe que hai distintos países en Europa que efectivamente para recaudar cartos para... Normalmente en esa época había un problema moi tremendo que era a tuberculose. ¿No? Entón, eran cartos básicamente destinadas a control de tuberculose, a los dispensarios de tuberculose. ¿No? Entón, ela sabe que, pois pues eso, no verán, o inicio do verán, o coincidido coas festas de tal, pois pues, rapazas, as mozas, novas, levaban uns testiños con flores e asaltaban a los viandantes a cambio de solicitar unhas monedas. A prensa católica, bueno, pon de volta en media, que pues eso de asaltar a los, estas chicas que las pueden desgraciar, las cosas, esas cosas, totalmente de sentido. Pero ella sigue adiante, y repito, ano seguinte, en ano 13, esa propia raíña, digamos, da carta de identidad de esta festa que se chamou así, la fiesta de la flor, ¿no? Cando a institución queda xa perfectamente organizada, ela se retira. Deixa que copen las mesas petitorias las señoras de, ¿no? Ela nunca asina, hay una cosa que me indica algo, ela nunca asina como de Martínez, de marido, digamos. Ela sempre asina María, Barbeito y Cervini. A prensa sí que anomea, pues que era como era, se nomeaba na época, ¿no? Señora D. Entón, cando las señoras D a burguesía, porque claro, una vez que a raíña, pues xa, entón, ocupan as mesas, ela retirase. Pero ela foi iniciadora de la fiesta de la flor y del spam. ¿No? Outra actividad en la que participou, pues desde que se prácticamente, no desde que se funda, pues se funda en ano 2, pero desde 1912 a 1937, continuadamente, sin deixar un ano, e iso lle daba moito traballo, era como secretaria das colonias escolares. As colonias non son as de Oza, non son as eses nenos que viñan en trens a Oza, non. Son escolares coruñeses, vale, seleccionados polos propios mestres en función, sobre todo, das súas carencias físicas, vale, nenos malnutridos, un pouco abandonados, pero que iban á escola, iso era fundamental. Entón, os llevaban un mes a unhas anos a praia, outros anos a montaña, e sobre todo se alimentaban, que comían durante un mes. De tal maneira que se ve perfectamente as fichas que lle fan cando marchan e as fichas que lle fan cando volven. Medraron todos e engordaron todos. E os que máis necesitaban, despois teñen un seguimento longo de todo o ano con complementos alimenticios, de leite, etc. Eu isto, repito, daba traballo a organizar, había que buscar os locais, había que seleccionar o alumnado, dá moito traballo, ¿no? Porque, pero todo ese tempo. Vocal de Asunto de Protección da Infancia, Consellera do Centro Instructivo de Protección de Cegos, Vocal de Asunto de Protección da Antituberculosa, funda na Mutualidade Coruñesa, todo isto os mesmos anos, ¿no? E pensade que, ademais, a través da creación, bueno, recibe a Cruz de Beneficencia, Medalla de Cobre da Mutualidade, vale, pues son recoñecementos, aí tendes unha ficha desto das colonias escolares, ¿no? Entón, iban un mes nenos, depende, foron a varios sitios de por aquí, preto de Coruña, e outro mes iban as nenas, ¿no? Arriba están os nenos, arriba as nenas, vai tamén. Tamén é certo que tivo colaboradores, aí tendes a aquí a un mestre colaborador, que era director dos nenos nas escolas da Garda. Agora non me acordo do nome, bueno, aparte de calzar y de vestir, hay que dar de comer. Y monta desde 1916 a 1936 y luego en bastantes de las escolas de su radio de acción a partir de 1933, monta cantinas escolares. Bueno, pues durante todos esos 20 años, ella personalmente, y tengo muchos testimonios que me acredita, todos os días ía e repartía as comidas. Personalmente se ocupaba, moitas veces a imán lle botaba unha man na cociña, vale? E ela estaba ali, non era simplemente a directora que ordenaba, sino que se remangaba, se ponía delantal e repartía as comidas. Ás veces, incluso desde Concello, convocan algún acto e se excusa dicindo que non pode, que ten que repartir as comidas os membros. Aí a veles, aquí nesta esquina, e aquí este é o día que, gracias á intervención do alcalde de Casas,
consiguen de traer isto que vedes aquí, que chamaba un pabellón Docker. Da guerra de Marrocos se traen unha especie de grandes pabellóns que utilizaban os militares e é onde van a montar as cociñas desa cantina escolar. Funda tamén un roupeiro, preside o roupeiro das escolas de Agarda, xunta o roupeiro do Lepicé, é que realmente o listado sería casi aburrido poñelo, non? E, non, e hai máis, aquí selecciono que me pareceu así como máis destacable. Non? Con todo isto, en 1926, estamos na ditadura de Primo de Rivera, con Manuel Casas de Alcalde, e conceden, ou solicito ao Concello e se lle concede, a cruz de Orde Civil de Alfonso XII. E tenes a María Barbeito e este sombrero así de casquete da moda da época, Manuel Casas, vale? Estamos e don Alfonso XIII lle concede esa distinción, vale? Estas son fotos sacadas da prensa. A prensa realmente fala moito de María Barbeito, non só polo seu propio mérito, senón tamén, bueno, tiña un cuñado que tamén era periodista e de alguna maneira, bueno, pues tamén se hacía algo, bueno, que chamaría, mira, vou facer unha foto, por esa idea que, insisto, non de figurar ela, estou absolutamente convencida que non, sino de potenciar o que ela quería destacar, que era realmente o traballo da escola pública, non? Aí tendes arriba unha foto malísima, pero son os nenos de Arteixo o día que se inaugura o roupeiro de Arteixo, vale? Incluso esa idea, pues, a nivel nacional, en blanco e negro, a foto de abaixo está sacada da publicación de blanco e negro, inaugura, y, bueno, inaugura, pero gracias a súa actividade se inaugura, quero decir, ¿no? Por exemplo, pues, a famosísima bota de leche, que yo quedaban, pues, os, abaixo, non sei se se pode ver moi ben, pero son as nais, cos nenos que iban a, bueno, pues, alimentarse con leite de biberón, vale, e que salvaron pues, moitísimas vidas. Foi a única presidenta que existiu da Asociación Concepción Arenal para a Protección e Rehabilitación del Preso, se funda en Madrid esta asociación e terán a María Barbeito como presidenta para 36, inspectora da Casa de Asociación de Menores, vocal da Comisión Sanitaria, que tendes, aquí está, aquí, ao lado de, bueno, pues, Ovejero, que era un dos grandes líderes desta asociación de la rehabilitación del preso. Entón, aí está conectando directísimamente con Concepción Arenal. Ata que se casa, despois que se casa, xa cousa non debe ter tempo, pobre muller, se casa na Nove, pero desde que mestra, ¿no? Titular, e ata 1909, dá bastantes conferencias. Participa en... Bueno, conferencias seguirá dando, pero no, estaba pensando, participa en concursos pedagógicos e obtén bastantes premios. Aquí estamos en actividad cultural, perdón, estoy liando. Bueno, tamén ten tempo para formar parte, por exemplo, da reunión do Ateneo, da reunión de artesáns, fundadora dese Ateneo, e vai a dar bastantes charlas en ese contexto. Foi membro correspondente, ainda que creo que non, aquí non debió colaborar moito, non me consta, non son capaces, bueno, non se conserva documentación, e me extraña, máis ben creo que aquí sí, debe ser das poucas títulos, digamos, un pouco honoríficos, e que non participou como activamente como membro da Real Academia, pode que asistise a algúns actos, pero non me consta que actuase máis que como, eso, como asistente, ¿no? Socio real da Asociación de Escritores Galegos Laureados, membro da Asociación de Artesáns, membro da Universidade Popular, sabes que era unha institución que fundaba, que existía aquí na Coruña, e que realizaba moitísimos actos. Tampouco me consta que ela dirixira ou fixera conferencias, tal, tamén debió ser, bueno, como asistente. Traballos premiados, aquí que hai. Os medios son todos de 1906, 7, ata que casa no nome. Despois xa non se presenta, creo, a máis concursos pedagóxicos. Pero algúns son moi curiosos, por exemplo, o Esperanto. Creo que sí, que controlaba o Esperanto. Ela debía utilizar Esperanto. De feito, en este traballo hai bastantes fragmentos en Esperanto, non? O Esperanto era un idioma que en estos momentos, nos principios do século, estaba moi de moda, e aquí na Coruña houve un grupo esperantista
muy destacado y me imagino pues eso que sería alumna y alumna ventajada, ¿vale? La gimnasia en las escuelas, a veces por ahí, ya desde 1906 está con esa idea, ¿no? O, y vinculado pues eso, a la mente sana y cuerpo sano, ¿no? Sobre el niño, los medios, los planes, cómo, bueno, pues eso tienen bastantes trabajos a posteriori, que serán los que centren las conferencias, ¿no? Esta ya foto máis bonita, iba a decir, de María Barbeito, porque as fotos realmente non lle fan moita, en fin, non son moi adón, ¿no? En esta foto que se fai, esta foto con motivo desta conferencia de 1909, según os netos, en ese momento namorou o seu marido. Un marido que quero destacar, porque un marido, que aparte do amor que se podan ter como matrimonio, é un home realmente que está coa muller, non digo detrás, sino coa muller. E nos problemas que pasou, porque tivo varios momentos na vida profesional que foi denunciada, e que o marido hai aí unha colaboración realmente extraordinaria. Porque as mulleres casadas, e sobre todo nesta época, se non contaban con un apoio no marido, non podían, pouco podían facer. Entón, Juan está con ela, acompaña, si é necesario, busca abogado si é necesario, vai a Madrid con ela, viaxa cando ten que facer as visitas ás escolas. Entón, realmente, os netos tamén o decían, e eu creo que sí, porque se detecta a través da lectura dos documentos, bueno, pues que ser un matrimonio feliz, ¿vale? Ben, aí tendes títulos de conferencias, algunas foron publicadas, niños e educadores, errores máis frecuentes, algunas generales sobre el mar, las dos escuelas en lo que va de siglo. Quizá máis coñecida e a que foi utilizada polos seus detractores nos expedientes de depuración foi a última, esta que se titulou La mujer antes, ahora y después, que foi leída na Asociación Republicana Coruñesa. E aí, pues, dá pues, a súa versión do que debería ser a muller nunha liña totalmente coincidente co espírito republicano, ¿no? O ensino laico, de coeducación, e os finos que elaboraron os informes utilizaron, sacando do contexto, por suposto, e torticeramente, moitas das frases desta conferencia para utilizarlos na acusación dos expedientes de curadores, ¿no? Incluso ten alguna conferencia leída na prensa, perdón, na radio, ¿vale? La mujer antes, ahora y después. Se fixeron varias edicións desta, que tivo muchísimo éxito. E esta ya foto día da lectura desta conferencia en la Asociación Republicana Femenina. Pero bueno, non dubida, aí vede rodeado de militares e a chaman a dar unha charla sobre educación, pois se ten que ir ao casino de clases tamén vai. O aquí está, nas da baixa está no casino no Vigo. Vale. Tampouco se moveu moito, porque tiña que estar aquí, que non... Participa en numerosísimas homenaxes e conmemoracións, pero sempre de mulleres, ou que teñan que ver coa vía republicana, ou coa vía progresista, que eu non atopei nunca a María Barbeito, non sei, na canalización de Niño Santo, ni cando chega un bispo, non? Está con Puros, con Miguel Murguía, con Pablo Bazán, María de Maestu, Sofía Casanova, Paulina Luisi, que foi unha muller que veo por España e fixo viaxes como embaixadora de organizacións femeninas, tivo moito, en fin, tiña moito nome no seu momento, ¿no? Rosalía, Concepción, etc. ¿No? E conmemoracións, pois, como vedes, da Guerra Independente, bueno, da República de Cuba, non da guerra, ou de Uruguai, cosas republicanas, ¿no? Na foto de arriba, pues, sabemos de novo con Casás, o día que recolle o Concello pues, unha serie de cartas de Rosalía. Abaixo está unha foto bueno, pues, de conmemoración desto da República de Uruguai. Era unha muller que participaba. Cando en Ferrol en 1932 o Concello convoca un concurso para traballos sobre pues, dous grandes personaxes de Ferrol, Concepción Arenal e Pablo Iglesias. Entón convoca un concurso e o xurado era realmente de calidade. Estaba, por un lado, o alcalde, Quintanilla, Victoria Kent e Ernesto Vejero. E, ao lado destes pesos pesados da cultura do momento, estaba María Barbeito. Aí atendes, está María Barbeito e Victoria Kent. Logo,
o concurso quedou prácticamente deserto, eu sou moi malo os traballos, non sei. Publica tamén en prensa, non demasiado, pero bueno, recollendo, facendo así balance de todo, pues, me salen pues, uns 50 artigos en 22 cabeceras de periódicos de toda Galicia, artigos en revistas especializadas, e logo está este traballo que es el que debe costarle bastante traballo e pensarlo, y, porque hai bastantes borradores, diríamos, ¿no? Que es el breviario humano. Son selección de, bueno, eso digo, antología, antología y pensamientos de Concepción Arenal, 1949, que xa moi a posteriori do seu traballo como docente, ¿no? Tamén un capítulo podíamos titular así, actividade cívica e feminista. A ver, ela non é unha revolucionaria, pero unha muller que pon en práctica realmente o que entende que pues, é un perfil, digamos, de muller no sentido do que pretendía a República, é dicir, unha coeducación, unha educación laica, e aí teñen que estar as nenas desde todos os, desde infantil, ¿no? Pero xa en 1913, ten unha discusión aí xustamente no Ateneo que se fundara na Reunión de Artesáns con outra unha profesora da Escola Normal, e ela defende en 1913 o dereito do voto femenino. Vale? Fronte a outra persoa que opinaba que non, que era un cerebro aínda para que os mulleres pudieran votar. Era unha defensora acérrima do voto femenino, ¿no? Cabrease moitísimo cando, por exemplo, se crean escolas nocturnas para homes, non para mulleres, que ten unha serie de puntos que creo que poderemos calificar como feminista, ¿no? O casi sufraxista, mellor, non sei. É a única muller que aparece o nome, tampouco creo que traballase, que estivese nas comisións de traballo máis que nun momento inicial, do proxecto de Estatuto de Galicia de 1931, que se organiza aquí desde o Instituto de Estudios Gallegos. A veces na prensa, en varios momentos, nos momentos iniciais, logo non a volvo a ver, non sei se non estaba, tampouco foi un tema que me metí demasiado, non? E logo, bueno, pois como, non, ela di que non foi afiliada, pero bueno, se non foi afiliada foi simpatizante total coa Liga Internacional de Mujeres Ibéricas Hispanoamericanas e a Agrupación Republicana Femenina aquí na Coruña. 4 de agosto de 1936, atrás seguía. Decías que hai exilios interiores. Este foi un dos grandes exilios interiores. Alguén me decía, tivo sorte, non a mataron. Vale, mataron. Se é súper sorte. Agosto de 1936, inicia un expediente de depuración e fulminante a cesa e a separan do servicio. Vale? Primeiro como directora e o día seguinte xa non lle deixan dar clase. Se inicia todo un proceso, hai tres expedientes da universidade, bueno, tres expedientes, ten que contestar, ten que buscar abogada, se desespera ante os argumentos dos informes, ¿no? Son absurdos, ¿no? Non teñe sentido, non entende como pode responder a algo, a unha acusación na que di que, pues, que quitou os crucifixos das escolas. De feito, durante décadas, aquí na determinada prensa da Coruña a calificaba como mestra que sacou os crucifixos das escolas, non facía máis que cumprir unha norma, era a legislación republicana. E máis, gardou, porque me consta que gardou todos esos crucifixos que non os teño polo bate, é dicir, ela era moi respetuosa en ese sentido, non? E o decía claramente, porque entendía que, bueno, a cuestión religiosa, a cuestión personal, que non tiña por que interferir en determinadas cuestións, non? En novembro de 37 a mi habilitan para todo e se inicia xa un expediente de xubilación que, bueno, chega a incorporarse un mes a unha escola dos Castros, bueno, nada, unha brevísimo retorno a docencia ata que en marzo de 1942 xa é a xubilación definitiva. Pero, bueno, foron anos xa dunha traseira, a primeira vez que pide unha baixa por enfermidade. Estaba absolutamente, pínose, desmoralizada, imaginada. Vale. Como ella é moi activa, non pode dar clase, vale? Ten que limitarse a estar echada na casa, pero ela controlaba moi ben, falaba moi ben francés.
Entón, ese refugio, realmente, creo que é un refugio en traducir obras. Obras que tienen muitísimo éxito. Por exemplo, da Condesa de Noailles, hai varias edicións e o editorial destacaba a traducción de María Barbeito, ¿no? Os netos recordan eso, que veía, recordaban a súa avoa, pues eso, escribidos entre libros, entre cuartillas, entre... Pero claro, non son os libros que a ver gostaría poñer en práctica, ¿no? Tenho unha foto familiar dos anos 50, María Barbeito, co seu marido, o fillo maior, Juan, Isabel e Carlos. Bueno, na súa casa da Coruña, tiveron que sair da escola e sair xa unha 30 e tal. A cidade da Coruña non esqueceu totalmente a María Barbeito. ¿Vale? Neste sentido, eu quero creer que foron tantas as generacións que pasaron pola súa man, que de alguna maneira debían recordar e agradecer en certo modo o traballo de María Barbeito, ¿no? Me consta que houve alumnas que a iba a visitar, a brincando en vez, e de feito, cando cumpliu 90 anos, pois, tanto os membros da Real Academia como os membros da Reunión de Artesáns foron visitala e incluso, non sei se chegaría a recibir este título, porque morreu, non sei se o correo chegaría a tempo. Pero, bueno, calquera caso, o derradeiro recoñecemento foi a concesión da Cruz Vermella, vale? Da medalla da Cruz Vermella. Hai unha rúa moi estreita e moi pequeniña, ¿no? Está o pasadizo prácticamente que vai de Porta Real a Praza de María Pita, chamase María Barbeito, bueno, polo menos ten unha rúa, ten un colexio, a aula da facultad, na magna da Facultad de Pedagogía en Santiago, chamase María Barbeito, hai un premio de investigación que chama María Barbeito, que, bueno, de alguma maneira a cidade conserva a memoria do que eu creo que foi unha das grandes personalidades que tivo esta cidade, da que podes estar moi orgulloso, e os galegos en xera, en la que non son aquí, tamén me sinto orgullosa de contar a unha galega entre as grandes pedagogas do século XX. Que concentrar, porque, uff, que tremendo, de verdade. Non podéis imaginar a dificultade de seleccionar o material. Pero como pode estar en tantos sitios a vez? ¿No? Os que nos dedicamos a unha cousa ou a dúas, e xa non damos abasto, bueno, realmente, é o vosso momento, as preguntas que irá de feña. Como dixetes que participou unha vez na radio, se quedou algún documento sonoro? No. Sabes que o franquismo destruiu todo porque non se conserva ni nas propias declaracións dos presidentes da República ni da... No. Creo que non. A mí me consta por texto que esta conferencia foi leída en Radio EJ, no sé qué, tal día e tal, pero por un documento sonoro sospeito que non. Nada, que coben que fixeche isto, que cando me poden matricular na tua escola. A miña non é tan renovadora. Xa me gustaría, xa, pero 10% da súa renovación. Bueno, iba a preguntar que pouca actividade tiña despois dos anos 40. E claro, xa me din conta de que... Menos mal que a xente da cidade si apreciamos máis. E os que tivemos a sorte de coñecer, por exemplo, a, non a Carlos e Meñezín, pero non directamente, pero a Juan María, a outro fillo, sí, o que sí. O que construía, sí, zonas, sí, sí que construía pues, o barrio de Palavea, nada menos, sí, sí, sí. Es que ainda está vivo coleando. Ese seguiu, digamos, a senda do pai, e os outros dos fillos máis a senda da nai, ¿no? Se tiraron un pouco por as vocacións. É o único que digo que a ela non a coñecín, pero o fillo non era mala persoa. Entón, si ela aguantaba de marido, de fillos, e non sei que, pois mira, que queres dicho? Tiña que ser boa persoa, seguro. Pues claro. Son os seus santos laicos que dicía a escritora que non sabe o nome. Bueno, son santos laicos, claro que son. Esta muller é unha santa laica, home.
cantos nenos e nenas coruñesas lle deben, pois, pues, pa, mellor a vida, é dicir, esa alimentación extraordinaria que se lle daba nos comedores, ou unha gota de leite, ou nas colonias escolares, salvaron vidas. Claro que sí, estamos absolutamente convencida. Esas fichas das colonias escolares son espectaculares, ¿eh? Bueno, non sei, desde o punto de vista médico, aí é un traballo fermosísimo, porque, claro, son as fichas cando marchan, as fichas cando volven, e logo, moitas veces, hai un seguimento, por exemplo, ao cabo dun ano. É increíble a transformación dos rapaces. É certo que están nas cidades que medran, non? Ainda que non foran as colonias, vale. Pero, bueno, a melloría é espectacular, claro, simplemente comer, alimentarse, sabes? Pero claro, eso imaginable significaba buscar o lugar, buscar a 120 tendencia, porque eran colonias que, pues, como de 50 nenos, ¿no? En agosto nenos, en suyo un nenos y en agosto nenas, bueno, 50 nenos, hay que darles de comer. Y todo era gracias a bueno, era, porque si non tiña era ningún reparo en chamar as portas de quen fose, eso sí. Como non pedía para ela, o tiña muy claro. Como se movía, digamos, dentro de una sociedade coruñesa coñecida, pois insistía na, digamos, na vida familiar, no entorno familiar, ¿no? Non era unha desarrapada, non era unha, era coñecida, a familia era coñecida, ¿no? A relación de gran amizade que tiña con Pardo Bazán tamén lle abría moitas portas, ¿no? Entón ela chama, fulanita, mira, necesito, vale? E entón a xente normalmente acudía. Tamén é certo, por exemplo, cando estas rencillas entre señores, hai unha carta curiosa, tamén significativa, cando monta lo de niño descalzo, hai toda unha relación, con, claro, a xente quería figurar cos donativos que daba, porque se figuraba incluso na prensa, ¿no? Todos os donativos, 50 céntimos, unha peseta, tal. E hai un momento en que unha, no acordo o nome, di, me doy de baja en la asociación porque a mis pobres los atiendo yo. O sea, los míos son míos, ¿no? Ese concepto de beneficencia paternalista sacando las tiendas. Bueno, que de este tipo de disgustos pues pasó moitos, claro. Pero si era non dúbida, non dúbida en chamar a porta que sexa e consigue realmente levar adiante pues, tiene que son extraordinarios. Y bueno, tendría que ter carisma y también rodearse de personas que sabían que era de estudiar. Pero con respecto á represión, cando antes dicías que alguén che comentaba, e tivo sorte que non a mataron, o comentario de certo punto é acertado, porque sí. Hai factores que pudieron xogar sí. Un papel determinante sí. Para non ser represaliada sí, en sí, no sí. Sentido de poder sí. Pagarlo coa vida, sí. Moito ter que ver ao mellor, pois, con algún, tería moitos detractores polo seu ideario, a súa ideoloxía republicana, claramente, pola defensa dos valores que ian totalmente contra os non recén chegados, sí, sí. E ademais co seu aparato represivo, ¿no? Pero supoño que tamén debeu ter algúns defensores precisamente polas actividades que facía de beneficencia, sí, sí. E porque non lle de boa posición. Sí, hombre, a ver, o cuñado este periodista, Fernando, era un home, como se decía, don de orden, ¿vale? Entonces, quizá tamén, claro, pudo influir, no digo que non. Pero na candela ten que presentar alegacións e defenderse, e chama a xente, claro, axuda, por favor, defende, ¿no? Declara no meu favor. E realmente o listado de xente que hai aí, hai desde falangistas de primer orden a sacerdotes, o sea, hay gente, pero bueno, sí. Esto de variopinto, ¿no? Quiero decir que valoraba o trabajo de ella, ¿no? Con independencia, pues, de esta puesta en práctica de estos valores, ¿no? Ella lo di muy claramente, no soy revolucionaria, pongo en práctica mi ideario, ¿no? Y era, insisto, creo muy, muy, a ver, muy, ¿cómo diría? Tiña moi clara a diferencia, ¿no? E non permitía pues, que ni os creos se metesen nin botalos de fora, o sea, era moi equilibrada nese sentido, ¿no? Sí. Todo eso lo que pensar, claro, pero bueno, digamos, os... Unha xubilación. Claro que, a ver, tendes, si tendes curiosidade por ler os textos de María Barreto, tendes en aberto na Editorial Bahía, pero aquí es que claro, no anterior tempo ni en un momento, pero realmente as acusacións que lle fan, que
é que debía pensar, pero e por onde ataco? E por onde me defendo? Claro, no. Cando me din que potenciaba la educación antirreligiosa e animaba a sus alumnas a que fuesen, no sé qué. Me debía pensar, pero de onde sacan isto, non? O sea, chega un momento en que xa non tens nin argumentos para defenderte, cando é tan non real, tan, non sei, fueran usar as palabras, non? Tan absurdo, non? Simplemente ganas de machacar, non? Sí, o expediente se conserva completo, os tres expedientes, tanto que fan os vices instructores como a resposta dela, non? E claro, un material riquísimo para porque é exemplo de outros tantos, non? Parecidos, o sea... Oye, queda unha curiosidade íntima. Por dúas veces dixeche que non eras da Coruña. De onde eres? Santiago. De Santiago. Aquí non hai problema, eh? Mira, Galicia é unha cidade. É unha cidade do mundo. Cheque de clase. Donde na túa cidade está o centro político-administrativo que temos que aguantar. E os demais son barrios. Non, é que Galicia en este plan é moito máis importante que Madrid, o plan que se está por descubrir. Bueno, pois nada, ben, mira, aparte de eso xa sabes ti que Faiano xa non se leva, pero a Coruña é a cidade onde ninguén é forasteiro. Apuntao e acabou o seu rol. Non, sinto-me, xa levo 30 anos aquí. Bueno, ya, home, con 35 meses de vida, este que acaba de correr, non? Domingos Merino. Domingos Merino, que acaba de pretender. Eu pensaba, claro, escoltaba xa con os compañeros que falaban de como recibir a prensa, digo, bueno, eu estaba en Ferrol en aquel momento, no, bueno, cuestións laborais, de Santiago Marsella Ferrol, pero estive 12 anos, me sabía algo de historia de Ferrol, vim para aquí e me tive que aprender historia de Coruña, pero bueno. Mira, a mí tamén me gusta recordar unha cousa de que nos pega, sí. De Santiago, o Museo Pedagógico de Galicia, a mí tamén moito gusto entrar e ver que simplemente no vestíbulo de entrada que así tipo paneles figuran retratos de María Barbeito, sí. E de Xoán Vicente Viqueira, sí. Claro, entre as escolas da Guarda con María Barbeito e un instituto da Guarda con Xoán Vicente Viqueira, pois temos na Coruña no centro, na Plaza de Pontevedra, sí. Uns auténticos baluartes da renovación pedagógica. Sí, sí. Entón, ver que como pegan, xa solamente de entrada, estampa esa idea. Sí, sí. Tamén me gustaría lembrar unha cousinha, bueno, sobre a imaxe de María Barbeito que dixeches, que non facían moito favor as fotos. Eu creo que todas as únicas a que está na portada do libro, sí, xa adulta, madura, sí, eu creo que os acusadores, que é unha auténtica infamia o suizo, solamente con ver esa estampa, non sei que teñen que dicir, que además creo que ostenta así unha medalla, non? No, é un broche. Un broche sí. Bueno, non querería esquecerme da alusión que fixo Federico García Lorca, sí, o seña que o seu fillo, Carlos Martínez Barbeito, formaba parte do contorno que trouxo a García Lorca a Galicia. Sí, sí. Entón, sendo próximo a García Lorca e Carlos Martínez Barbeito, non era difícil de que chegase aos seus oídos referencias a súa nai. Sí, sí. Entón, esa referencia que deixou García Lorca de como tiña ganas de visitar Galicia e que un dos motivos principais era coñecer a mestra de Galicia. Sí, sí, sí. Sí, sí. Estaba incluso invitada a cear na súa casa, logo, como iba co grupo de teatro, non puido, pero sí, sí. No Mupeja están algúns na vitrina, entrando no Carlos Salón, e na vitrina está efectivamente a foto e algo de seus escritos. Pero tamén á dereita, hai unha sala, unha porta e un nome arriba, Rosa Buján. Rosa Buján foi a gran detractora e a gran acusadora de María Barbeito. Eso non me doía moito. Hai uns meses, bueno, xa non pasado, o concello, bueno, unha proposta do concello era de anomear, poñer o nome dunha rúa a Rosa Buján. E dixen, non, por favor, xa nos chega pasado un peo.
foi a gran, foi unha muller que traballou con ela, puso en práctica o método Montessori tamén, pero despois, vale, despois foi das principais, se non a principal, a Cesada de María García, que pura envexa, pura envexa. Tivo xa problemas con ela, con a dirección do centro, e cada vez que entro na Cesada, digo, vamos a ver, figura nos escritos, non vivei. Bueno, isto é. Foi, querían, porque foi concelleira, foi das primeira, un primeira, foi a primeira concelleira muller, daqui do Concello da Coruña, da Ditadura de Primo Rivera, nomeada precisamente polo tercio de, da docencia, non? Pero claro, destapouse no, no momento da, do levantamento. Elvira Varela tamén nos contaba como as propias denuncias da súa nai procedían do propio interior da escola. Neste caso é pura envexa, porque a raíz viña de moi atrás, viña xa de pleitos, bueno, problemas internos, non? Então aproveitou, realmente, o sea, aproveitou o momento para dizer a mía. Me quitaste a dirección do centro, pero vas a ver. Bueno, veríamos como vamos a perder esto, íbamos a estar falando muchísimas horas, no había problema, pero bueno. Pues si no, no le mandas, no quiero que me envíe a respecto de la proposición adelante, ¿no? Que no le aproveca cuando nace, ¿no? Pero nace, pues, un 31 de Xaneiro, entonces, a verdad es que un día asume, y además esa frase de proposición adelante, que así es sin antes, decimos tanto, non? De abrir escolas e pechar de cárceles, non? Non parece que a historia aí, estamos aquí falando de María Barbeito tamén nunha, sí, sí, nunha data importante. Sí, sí. Por aí unhas, se conservan unhas cartas de presos en esa, actuando en esa asociación de protección de presos, non? Hai unhas cartas tan, tan impresionantes de, eso, de reclusos que escriben, pedindo por favor, a ver si me pode conseguir dúas pesetas, tres pesetas para ir, para coller o, en fin, o billete para volver a súa casa. E María Barbeito, con as tres pesetas, non se las sacaba, pero se las sacaba. E le buscaba a carta de agradecimiento do preso. Muitísima documentación. Cada un destes capítulos que vos contei aquí o daría para unha tese de doutoramento. Sí. Por nosa sorte que temos toda esa documentación guardada. Hola, e bueno, os parentes que tiveron a boa idea de tenerlo todo en activo, claro. Que manifestado se que estaba a pé de obra. Pois sí, o problema era seleccionar, porque era recortitos, si se pode facer realmente casi, no digo día a día, pero mes a mes, sí. Sí, sí, sí. Ibas vendo eso como cada día, o o mesmo día estaba, non sei, mañá dando clase, o mediodía dando a media tarde, non sei, e pola noite dormiría algún día, non? Realmente sí, multiplicaba a súa actividade, sí. Pois o que lle sucede quizás tamén foi lógico, non? Porque, bueno, pois é só o fascismo, non? Ese odio que ten a quen ensina, a quen sabe, entón, quizás é lógico, máis alá incluso da clase social a que pertence, non? Porque no caso de mestras asesinadas, non? Pois que venen de familias máis obreiras, pero vemos o caso de María Barbeito, o caso, bueno, pues eso, de Amparo López de Gran, casada con César Albajari, que morre de tristura, de pena e, bueno, e de cansancio tamén físico en Francia no exilio, ou de Elvira Bau, que durante 10 anos non está de casa, non sai da casa, non? Então, eso é terrible, ela sí que recibe na casa, sí que van a ver os galeguistas, pero que non se atreve a sair. Eu creo que, bueno, que o que lle sucede, porque vimos asesinar a mulleres embarazadas, non? O caso de Dona Cabrera e tal. Por lo tanto, bueno, pues, o fascismo é así, además, nese sentido, une a obreiros e a mestres e a xente do mundo da cultura. Non? Galiza sería outra cousa. O ano pasado, con unha iniciativa, creo que moi barata, que me pareceu impresionante, que foi un colectivo de mulleres relacionados coa escola que sacaron un calendario do ano 2017, reproducido en fotocopia.
era solamente unha folla. E con cada mes a foto dunha mestra, esa idea. É unha idea impresionante. 12 mulleres relacionadas con ensino, todas elas represaliadas. Unha desas mulleres era María Barbeito. E as outras 11 restantes eran 11 historias que poníamos pelo sí. Ah, pues, nos, ¿y quién nos sacó esta? Creo que era así como unha agrupación de mestras de Galicia. E logo, que era de fotocopia, ¿eh? Sí, sí, sí. Era tamaño folio, e aí estaba el resumidinho, o calendario, los 20.000. Conseguiron as fotos de 12, porque as veces é difícil, ¿sí? 12, que pues, una, era... Unha era Elia Bao, outra era María Barbeito, outra era a mestra de Morelos. Así, non sei nada. A bella, ata completar 12 historias. O sea que era a folla, sí, sí. E despois incorporadinho, que era fotocopiado, moi ultra, a semblanza desas 12 mulleres. Claro. Ben, nos centrades na nosa páxina web, así, acealesandrebóveda.gal, temos o calendario do 2018 que lle dedicamos a 12 mulleres. No mes de xaneiro a Lolita Díaz Baliño, tamén, bueno, pues eso, a primeira muller, certo que non única, xunto con outra, que entra na Real Academia de Belas Artes, e febreiro, que o colgamos, o se, tal, febreiro a unha mestra, neste caso é Ernestina Otero. Ay, sí. Entón, bueno, son, a idea era 12, non 12 mestras, solo hai unha mestra, creo, bueno, non sei se agora non me lembro, non sería capaz de reproducir os 12 nomes, pero a 12 mulleres pioneiras en arte. De Ángeles Alvariño a primeira muller que entra na Real Academia de Belas Artes, a primeira unha muller experta pues, en oceanografía, ou neste caso, non só decimos na defensa, no caso de Ernesto Lotero, na defensa do ensino público, a primeira farmacéutica, esa era a idea, o noso é solo non o fixemos en papel, pero vamos, que se pode deixar de ali, o certo que o do ano pasado, moita xente que fixemos sobre 12 acontecemento, pero este ano sobre 12 mulleres, e moita xente o fixo en papel, nada. É o típico calendario deste tamaño, abaixo, gostar, esta dirección... Non, non, foi para nós, foi, bueno, nos pideron montos de xente, só podían... distribuir os, no, bueno, imprimir por suposto, pero distribuir os seus socios e tal, non so que queremos é que se coñeza, no? E, bueno, e que nos quedou bonito, Así que nada, entrade a verlo así, acealesandrebóveda.gal. E que, vamos, a documentación, isto é, esta muller é absolutamente excepcional, é dicir, a conservación de todo este material é unha excepción, pero excepcionalísima. O normal é que as historias de mulleres esas tan difíciles de pillar, tan difíciles para que o nome dunha muller, por exemplo, nun mitin, aparezca que debía ser de tomar a muller e que o periodista a nome, ¿no? Entón, son incluso estas mulleres, estas mestras de cosas, costa muitísimo facer as biografías. Porque non deixan pegado, costa tremendo, non? E xa non digamos colectivos de as cigarreiras que eu traballei, non? As traballadoras do Porto, as misteiras, e que non hai nomes, son colectivos, pero nomes nada, non? Porque incluso as directivas dos sindicatos están formadas por homens. Entón, como vocal, a veces aparece alguna aí perdida. Se botamos mal, costa moito, a historia esta costa moitísimo. Pero neso, bueno, creo que é importante unha valorización que son moitas historiadoras de coller historias pequenas e de non reproducir o que sempre se nos contou, non? Nos tamén na página web, porque hoxe teño ese día, eu creo que non tocar da página web, pero fixemos un pequeno artigo que titulábamos Mariana Pineda non sabía abordar, non? E con esa idea, non? De que a Mariana Pineda non a xustician por bordar unha bandeira, non? Entón, e de algún xeito a veces repetimos iso, non?
borda unha bandeira, como se o seu traballo fora bordar, ou cando falábamos das mulleres das irmandades, era que lo casi parece un clube de bordar, sí, non? Porque bordaban bandeiras, non, non, bueno, contando un pouco ese traballo importante feito por mulleres e que decíamos, acórdome que nomeábamos entre o grupo de mulleres o de Elvira Bao, non? Entón, bueno, entón non sabía bordar o que la fai e tal, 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 e un día falo con Elvira Varela e digo, bueno, aí non sabía bordar, para asegurarme de iso, sabía? Entón, nos contamos unha mentira, pero bueno, queríamos saber. En momento creo que bordar moito non bordaba. Me parece que non, bordar, por lo menos as asignaturas de magisterio ou de labores era o que peor estaba. Non lle debía de ir moito de agulla, senón fais a tiza máis que agulla. Muchas gracias.